Igual ou mesmo mellor que o pasado ano. De momento, este é o balance da campaña de marisqueo a pena pobra grazas á aparición de pequenas cantidades de berberecho durante os primeiros meses. Non poden dicir o mesmo no sector a flote. A pé, penso que como o ano pasado, incluso mellor. Tuveron aí tamén uns meses que solamente puderon aproveitar a mellor 2 ou 3 mesiños que lle apareceu un pouquiño de berberecho, que nós pensábamos que este ano iba a aguantar, pero ao final morreu tamén casi todo. Entón, hasta abril, maio ainda sacaron algún berberecho, pero despois morreu, e de xaponesa, como todos os anos, máis ou menos, están tendo. Ora, a flote xa cambia o conto. A flote este ano temos bastante menos que o ano pasado, eu calculolle 40% menos. A fina está desaparecendo, xa é unha cousa que ven desde 2014-2015 a pasos axidantados, e temos que capear, como sea. A escaseza de ameixa obrigou a reducir os topes ata 3 ou 4 kilos dependendo da praia. O ano pasado estábamos en todas as praias a 5 kilos e xa se ven as capturas que se demostran nos balances do ano pasado que se collía casi todo o mundo. Este ano temos 4 kilos nunhas praias e 3 noutras, e hai veces que non se collen, nin os 3 kilos. Os prezos pola contra son bastante bons, como adoita acontecer nos meses de xullo e agosto, cando aumenta a demanda de marisco. A parcela témola un pouquiño baixa con respecto ao ano pasado, pero a grande, o que pasa que claro, non haber grande, estamos na mesma, pero precios estamos tendo, podían ser un pouquiño mellores, pero bueno, dentro do que cabe, non vamos a pedirlle peras al olmo. Para paliar a merma de produtividade, a Confraría ten previsto acometer unha actuación de rexeneración con fondos propios, que se virá a sumar ao proxecto solicitado á Consellería do Mar para a recuperación de terreo productivo. Estamos intentando facer un plan de rexeneración pola nosa conta pequeniño, de aportar grava aquí a parte da flote. Eu tamén falei cos da pé, que se querían tamén se lle podía apartar áridos, ese tamén xa é cuestión da súa agrupación. Estamos intentando, tamén temos un proxecto pola Consellería para meter áridos nas playas. Hoxe o dixen sempre, aquí o único que cambiou foi a línea de costa, a contaminación das aguas, e neso non tuvo que nada que ver o mariscador. Entonces, recuperar parte do terreo que temos enterrado, como digo sempre, en toneladas de hormigón, toneladas de asfalto, toneladas de ferro, e hai que recuperar sitio, porque donde collemos a meixa fai 25 anos, ora nas collemos, porque agora hai coches aparcados. Así as cousas, agardan tamén que a Xunta desenvolva dunha vez por todas un estudo para a xeración de berberecho resistente á martelia, para poder así recuperar un dos recursos principais da ría que leva anos desaparecido.